tardes a todos, a todas as persoas que estades hoxe aquí. Primeiramente, queríamos agradecer desde Unión Libertaria a vosa presencia neste acto, nesta charla de debate. Segundo, queríamos agradecer a presencia de Carlos Taibo, que despois do seu traballo como traballador que é, nos seus ratos libres de ocio, en vez de estar mirando mundial de fútbol, pois se desplazou desde Madrid ata Galiza a dar esta charla hoxe aquí. Tamén vexo o mundial de fútbol, non? Sí, porque é futbolero tamén, pero entre unha cousa e outra preferiu estar hoxe na súa propia charla. Onte estuvo a Redondela, non sei se hubo fútbol ou non, pero tamén estuvo ali. De agradecer que xente no seu tempo libre poida dedicarse a expandir unha idea e a expandir ferramentas de futuro para a clase traballadora. Segundo, queríamos agradecer ao Ateneo Ferrolán a posibilidade de facer este acto aquí, neste local que está atravesando dificultades engadidas polos políticos que se supone que tiñan que solucionalas. É unha pena ver desde aquí este sitio, lo ben que estaba antes de que fixeran a reforma, porque este local ahora mismo, este salón de actos é unha peniña despois que puxeron a mão encima. A charla de hoxe está impartida por Carlos Taibo, profesor mestre de Ciencias Políticas na Universidade Autónoma de Madrid. É unha persoa que ten unha multitud de traballos, de análisis, de debate sobre como nos afecta este mundo a clase traballadora en particular e a sociedade en xeral. Non vamos entrar a ler toda a súa biografía, nin a repasar cada cousa que fixo, porque pensamos que o máis importante é o debate, o que vamos a falar a partir de agora. Neste caso, un último traballo del, titulado Repensar a anarquía, que dende Unión Libertaria agradecemos ese aporte tanto ás ideas libertarias como á práctica libertaria, porque as ideas sin a práctica non valen de nada. Aí vemos o republicanismo do PSOE, que por un lado está a favor da república, pero na práctica está a favor da monarquía. Eu xa vou acabar, xa vai empezar o compañeiro. Temos pouco menos de 2 horas, entonces Carlos Taibo vai a falar uns 50 minutos aproximadamente. Mientras ele vaya falando, se queredes, podedes ir pedindo palabras, eu vos vou anotando, e logo, cando remate a exposición de Carlos, xa entramos en debate e vamos falando todos como queiramos, vale? Moitas gracias, boa tarde a todas e a todos. O que eu me propoño facer nos próximos minutos é trasladarvos a miña visión relativa a por que, desde o meu punto de vista, as ideas e as prácticas libertarias son hoxe máis actuais que en calquera momento do pasado. Moitas veces lembrei, nos últimos tempos, que hai uns anos, estando con 2 colegas profesores de ciencia política, en determinada altura comezaran a discutir sobre o programa dunha asignatura chamada Ideoloxías Políticas Contemporáneas. En certo momento, un deles afirmou que non cumpría incluir nese programa o anarquismo porque non era unha ideoloxía política contemporánea. Eu, que non participaba da conversación, decidín intervir para darlle a razón e afirmei que, en efeito, o anarquismo non é unha ideoloxía política contemporánea, é unha ideoloxía política do futuro. O argumento non é unha brincadeira. Aqueles que pensamos que o capitalismo está a entrar de maneira moi rápida nunha fase de corrosión terminal que conduce inexorablemente ao colapso, temos, desde o meu punto de vista, por forza que concluir que a autoorganización das sociedades desde abaixo, desde a perspectiva da autoxestión, da democracia e da acción directas, do apoio mutuo, é unha das poucas e cadra a única das saídas que temos no horizonte inmediato. Ben, cal é a primeira observación que quero facervos? Debo subliñar que a distinción terminolóxica que vou propor non me interesa tanto polos termos que vou empregar, que admito de bo grau que son discutíveis,
como polas realidades que pretenden retratar. No uso normal en galego, ou en portugués, ou en español, os adxectivos libertario e anarquista son sinónimos case perfeitos. Se eu estou a falar do movemento libertario na Galiza, estou a facelo tamén do movemento anarquista na Galiza e viceversa. Interésame, porén, mergullar nas posibilidades que se derivan diso de que sexan sinónimos case perfeitos, coa vontade de salientar que é interesante distinguir un e outro termo. Ainda que sei que forzo un pouco a realidade, considerarei que un anarquista é alguén que leu Bakunin, Kropotkin ou Malatesta e que mal que ben se adire ás ideas correspondentes. Esas leituras son moi recomendáveis, mas creo que é máis interesante a perspectiva que se deriva do emprego do adxectivo libertario, que fala de persoas que sexa cal sexa a súa condición ideolóxica, teñan lido ou non a Bakunin, a Kropotkin ou a Malatesta, se adiran de maneira rotunda a proxectos de autoorganización desde abaixo das sociedades, desde a autoxestión, a democracia, a acción directa ou o apoio mutuo. Creo eu que entre nós, nos últimos anos, hai un visível pulo das prácticas libertarias, algo que non necesariamente se acompaña, tampouco é unha negación, dun crecemento paralelo das organizacións identitariamente anarquistas. En calquera caso, paréceme que é conveniente refugar a sacralización dos termos que acabo de empregar. No libro que tendes aí fora, Repensar a anarquía, en determinado momento resgato algo que tiven a oportunidade de ollar no ano 1976. Nese ano, a CNT organizou o seu primeiro meeting en Castela-A Mancha, en Manzanares, en Ciudad Real. E eu lembro que fun nun autobús desde Madrid e que en determinado momento escoitei unha conversación entre un home de certa idade e un rapaz novo. O home de certa idade preguntou ao rapaz: "E ti, rapaz, és anarquista?" E o rapaz, coido eu que con bo criterio respondeu: "Eu son unha cratilla", algo que viña a desmitificar as presuntas grandezas vencelláveis co termo anarquista. Hai bastante menos meses, este mesmo ano, falando cun colega en Madrid, Chema, propúxenlle a mesma pregunta. Dixenlle: "Chema, tú eres anarquista?" E ele respondeu de novo, creo que con bo criterio: "Bueno, tengo días", non? Que de novo me parece que é unha maneira saudável de desacralizar a palabra. Nos mundos libertarios é bastante frecuente que se diga, parecen a min que con razón, que un non debe nunca definirse a sí mesmo como anarquista, que debe deixar que sexan os outros que o definan como tal, porque, do contrario, a autodefinición como anarquista pode ser un exercicio de petulancia, de presunción. Segunda observación que quero facervos. A proposta libertaria, ou a proposta anarquista, plantexa de sempre unha discusión sobre a democracia. Permitideme que subline que a palabra democracia está tan gastada que se cadra sería saudável que escarbásemos nas posibilidades de empregar outra alternativa. Os libertarios falamos de democracia directa, mas non sei se os estigmas negativos vencellados hoxe coa palabra democracia non alcanzarán tamén a democracia directa. Acontece co termo democracia algo similar ao que sucede coa palabra transición. Ben sabedes que hai moita xente que teima en defender unha segunda transición. A primeira transición foi tan noxenta que supoño que se un quere darlle creto á idea de que o que queremos defender é fundamentalmente diferente, deberemos procurar unha palabra distinta da propia palabra transición. En calquera caso, os termos da crítica libertaria da democracia liberal son ben coñecidos. Tento resumilos. Primeiro, a democracia liberal aséntase nun escenario lastrado por lacerantes desigualdades. Obedece máis aínda ao designio expreso de ratificar esas desigualdades. Segundo, bebe de procedementos artificiais que permiten prefigurar maiorías ficticias
que non responden ás querencias dos cidadáns. Terceiro, por trás son formidáveis corporacións económico-financeiras que ditan a maioría das regras de xogo. E cuarto e derradeiro, cando as cousas ven mal dadas, esta forma de pseudo-democracia non dubida en empregar a forza a través da represión que coñecemos nas nosas rúas ou a través de golpes de Estado argallados en países do sur que tenen a má sorte, a má fortuna de dispor de materias primas enerxéticas máis ou menos gulosas. Desta crítica libertaria da democracia liberal derívanse debates interesantes máis ou menos vivos entre nós nos últimos anos. Un, como non, é a discusión relativa ás eleicións. Admitirei de bo grau que no propio mundo libertario hai diverxencias menores no que atinxe as eleicións. Hai persoas que defenden, como ben sabedes, a abstención activa. Mas hai xentes tamén que consideran que a abstención activa é, en certo sentido, unha forma que lle outorga ás eleicións un relevo que non debe corresponderles. E se cadra hai unha terceira posición que ficou ben reflectida da man dun célebre artigo publicado por Ricardo Mella hai máis de un século. Mella, mal que ben, dicía: se queredes ir a votar, ide. A min o que me importa saber é o que facedes os 364 días restantes do ano. Cando penso nas eleicións, venme comúnmente a cabeza unha bella brincadeira do Hermano Lobo que recollía a un responsável político que se dirixía a unha masa. O responsável político decía: que preferides, o caos ou nós? A masa respondía rapidamente: o caos, o caos. E a continuación reaparecía o responsável político que decía: pois vos fodedes porque somos nós. Isto creo que retrata ben o panorama dun escenario que xera a ilusión de que imos modificar as regras de xogo a través do voto, cando o máis fácil, o universal, se teño que dicirlo así, é que quen acredita nese procedimento se vexa absorbido pola lógica correspondente. Outro debate claramente vencellado coa crítica libertaria da democracia liberal é o relativo á República. Ben sei que no caso do Estado español a discusión correspondente presenta perfis emocionais diferentes dos propios de outros escenarios xeográficos. Non ignoro, polo demais, que é certo que a erupción dunha república tería o efeito saudável de terminar cunha institución noxenta como é a monarquía. Mas debo confesar que, alén disto, non consigo interpretar outras virtudes saudáveis derivadas da proposta republicana. Debo lembrarvos o que xa sabedes. Portugal, Francia e Italia son repúblicas. E non creo eu que o seu escenario sexa preferível nen peor do noso. É un escenario similar, algo que me aconsella concluir que a maioría das nosas cuestións importantes non se resolverán da man dunha mudanza de goberno ou de réxime que carrete a erupción dunha república. O contido da proposta libertaria no ámbito político é ben coñecido. Creo que podo resumilo na man de tres conceitos: democracia directa, acción directa e autoxestión. Cando falamos de democracia directa, estamos a pensar en fórmulas de democracia non representativa, non delegativa, caracterizadas tamén, por certo, pola vontade de rexeitar as figuras persoais e os liderados. No libro prestolle algunha atención a algo que non sei se estará na vosa conciencia. A maioría, non todas, das correntes de pensamento derivadas do pensamento de Marx están vencelladas con un nome dunha persoa. Falamos de marxismo, leninismo, trotskismo, luxemburguismo, estalinismo, guevarismo, castrismo. Esta é unha fórmula de entender a realidade completamente allea ao mundo libertario. É verdade que no século XIX se falaba dos masculinistas, mas foi un termo creado polos detractores dos libertarios. Se eu dixese agora que son un anarquista koropotkiniano, sospeito que ningún dos que estades aquí entenderíades a que me refiro, porque o código correspondente non se vencella no mundo libertario
coas circunstancias dunha persoa ou dun pensador, por respeitável que este poida ser. Falei, en segundo lugar, de acción directa, unha acción non mediada, en virtude da que as persoas que a desenvolven deteñen nas súas mans unha plena capacidade de decisión e de control, e desenvolven, aínda por riba, esa acción coa ollada posta en conseguir que os medios e os fins exhiban unha coherencia expresa. Falei, en fin, de autoxestión. O termo é da introducción relativamente recente. Segundo os expertos, agromou ao abeiro do Mallo francés de 1968. O conceito, de calquera xeito, estaba presente moito antes. Cando un lé as resolucións dos sucesivos congresos da CNT anteriores a 1936, descobre que o conceito de autoxestión está claramente presente nesas resolucións. É verdade que cando falamos de autoxestión tendemos a identificar o conceito co mundo do traballo. Ben está, mas non hai ningún motivo para restringir o seu emprego a ese mundo. Este é un país no que antes de 1936 existía unha fortísima cultura e fortísimas prácticas autoxestionarias que infelizmente foron esmorecendo co paso dos anos. Ben sabedes que moitas veces falamos das colectivizacións libertarias no campo aragonés ou na industria catalana en 1936 e 1937. Non eran estrictamente libertarias. Nelas había moitos militantes da UGT socialista, algo que me interesa salientar porque significa que o proxecto da autoxestión rompía as fronteiras do propio mundo libertario. Estou obrigado a subliñar que o acontecido nos últimos 30 anos reflicte unha manifesta vontade de recuar neste ámbito. Teño que ironizar a respeito. Os dous sindicatos maioritarios españois, con centenas de miles de afiliados e recursos económicos razoablemente importantes, que proxectos autoxestionarios foron quen de levar adiante? Unha modestísima axencia de viaxes, algo que creo que retrata ben a deriva do movemento obreiro español dos últimos 30 ou 35 anos. Terceira observación que quero facervos. A proposta libertaria ten que ser tamén, por forza, orgullosamente anticapitalista. Creo que o dixen ben, non simplesmente antineoliberal. Un pode rexeitar o neoliberalismo por considerar que é unha versión extrema e noxenta do capitalismo, mas ao mesmo tempo aceitar a lógica de fundo deste último. Ou pode, polo contrario, rexeitar ao mesmo tempo o neoliberalismo e o capitalismo. Coido eu que a esquerda tradicional entre nós está no primeiro código mental e non no segundo. Considera que a tarefa principal nestas horas consiste en regresar ao ano 2007 e reconstruir os nosos maltreitos estados do benestar. O seu lema principal neste ámbito di que temos que procurar unha saída social á crise. Cada vez estou máis convencido de que o que temos que procurar é unha saída global ao capitalismo e a súa loucura. A perspectiva anticapitalista, en un momento como o presente en calquera outro, ten que colocar nos seus alicerces o conceito de loita de clases. A verdade é que por trás hai moitas discusións relativas ao papel que debe desenvolver nun momento como o de hoxe a clase obreira. O meu consello a respeito é que refugamos dúas tentacións que están aí. A primeira consiste en afirmar que a clase obreira desapareceu de tal forma que non ten sentido concebir ningún proxecto de futuro artellado sobre a base da súa condición. A segunda, de sentido ben diferente, afirma que a clase obreira non experimentou mudanza algunha no decurso dos últimos 80 ou 100 anos. Con toda evidencia experimentou mudanzas que é preciso analizar para extrair as conclusións correspondentes. Intúo eu, de calquera xeito, que a segunda das perspectivas leva camiño de ser máis feraz do que a primeira. Por qué? Porque non o esquecedes, estamos a asistir a un rexurdimento de regras do xogo laboral
que lembran poderosamente as características de principios do século XX, algo que obriga a concluir que o sindicalismo de pacto hoxe imperante debe ser sustituído por outro de combate. En calquera caso, a principal resposta orgánica do mundo libertario en relación co proxecto anticapitalista é a configurada polo que chamamos anarcosindicalismo. Intuo que sobre isto hai un consenso prácticamente universal. Un sindicato libertario, un sindicato anarquista, é tanto máis interesante canto menos sindicato é. Canto máis capaz é de romper as fronteiras dunha lógica sindical infelizmente lastrada pola primacía radical do salario e do emprego. Sempre que teño oportunidade, saliento que desde o meu ponto de vista, un sindicalista, un traballador en xeral, ten que facerse tres grandes preguntas. A primeira é a relativa a como traballamos. Debo subliñar que, infelizmente, os termos alienación e explotación desapareceran de forma dramática do discurso das cúpulas dos nosos sindicatos maioritarios cando definen e poderosamente a nosa vida cotidiana dentro e fora dos postos de traballo. A segunda grande pregunta é a relativa a para quen traballamos. Os sindicalistas da CNT e da UGT, antes de 1936, facían de cote esta pregunta. De maneira rechamante, de novo, parece como se as cúpulas dos nosos sindicatos maioritarios sobreentendesen que o capitalismo é o ar no que temos que movernos, de tal maneira que non ten sentido imaginar escenarios diferentes. A terceira e verdadeira pregunta é a relativa a que facemos, que é o que producimos, que bens xeneramos, que servizos dispensamos. Non vai a ser, por exemplo, que o que facemos hoxe poña en perigo os dereitos dos integrantes das xeracións vindouras. Permitidme que volte un momento a algo que veño de dicer. Dixen, a principal concreción orgánica dun proxecto anticapitalista no mundo libertario é o anarcosindicalismo. Sérveme esa frase para chamar a atención sobre o feito de que os libertarios, os anarquistas, en modo ningún están en contra da organización. Están en contra, o que é diferente, das formas coactivas e coercitivas de organización. Non sei se tedes coñecemento de que hai unhas semanas esta estimulante figura intelectual que é o ministro do Interior español anunciou que fora desactivado un grupo anarquista sorprendentemente ben organizado. Abstéñome de glosar a opinión do ministro de Interior, que parece non entender cales son os alicerces na percepción anarquista do mundo, que, por certo, nada ten que ver coa desorganización ou sexa sorprendente ou non o sexa. Cuarta observación que quero facervos. A proposta libertaria é de sempre tamén unha proposta sobre a institución Estado. De novo, neste caso, estou na obrigación de chamarvos a atención sobre dúas tentacións, dous riscos diferentes en relación co Estado. O primeiro asume a forma de certa obsesión coa institución Estado que esquece que hai moitas formas de explotación e de alienación que non pasan necesariamente por esa institución. Non só iso. Se partimos da presunción razoável de que o Estado é un aparello ao servizo da clase dominante, deberemos examinar os outros mecanismos, as outras ferramentas que o Estado emprega para botar adiante cos intereses desa clase dominante. Interésame máis, de calquera xeito, neste caso, o segundo risco, que surxe dunha superstición, a de que o Estado é unha institución que, por riba de todo, nos protexe. Esta superstición esquece a dimensión represiva, autoritaria, policial, militar, cuartelaria, claramente visible na institución Estado. Mas esta superstición ten a súa manifestación principal nas discusións relativas aos chamados estados do benestar. Non sei se algunha vez fixéchedes o esforzo de reflexionar sobre esta curiosa expresión, estado do benestar, que embelece o
dominante adoita suxerir. Os termos da crítica libertaria dos estados do benestar son fáciles de enunciar. Os estados do benestar son formas de organización económica e social propias e exclusivas do capitalismo, por completo descoñecidas fora deste último. Dificultan ata extremos inimagináveis o desenvolvemento de prácticas autoxestionarias. Beben da filosofía mortecina do sindicalismo de pacto e da socialdemocracia. Non viñeran resolver, como anunciaran, os problemas de sempre das mulleres víctimas hoxe dunha dupla ou dunha triple explotación. Non teñen ningunha condición ecolóxica sustentável, tanto máis canto que xurdiron nunha era a do petróleo barato que terminou hai tempo. E, en fin, por deixalo aí, non parece que mostren, de novo, ningunha condición saudável no que atinxe aos direitos dos habitantes dos países pobres do sur do planeta. Compre que subliñe que do que veño denunciar non debe deducirse que estou a soster, estou a afirmar que un velliño debe renunciar á súa pensión e á atención que lle dispensa nun ambulatorio da seguranza social. Os libertarios non estamos en contra do público. O que facemos é etiquetar a nosa defensa do público. E os adxectivos correspondentes son público autoxestionario e público socializado. Digo de outra maneira. Hai tal vez media dúcia de anos producíronse movilizacións estudiantís contra a chamada Lei Orgánica de Educación, a LOE. Cantas veces tiven a oportunidade, ao abeiro desas movilizacións, pronunciei en favor dun ensino público, universal, gratuito, laico e de cualidade. Un día, en cuanto anunciaba esta ladaíña, lembrei que cando eu era un estudante universitario, 30 anos atrás, criticábamos agremente o ensino público por entender que era unha forma central de reproducción dos intereses do capital. E ollo que non íamos desencamiñados. Quen pense que a cultura dominante do consumo, da competitividade e da productividade nada ten que ver co ensino público está dando as costas á realidade. Que foi o que aconteceu nos últimos 30 anos? Que recuamos de tal maneira que nun determinado momento, carregados de respeitabilísima razón, decidimos cavar unha trincheira e sair en defensa do ensino público. Ben está que defendamos o ensino público. Mais a nosa defensa, repito, debe verse acompañada polos adxectivos autoxestionado e socializado. Digo dunha maneira máis. Eu traballo nun departamento de ciencia política nunha universidade pública. Se alguén me pedise a elaboración dun relatorio que dea conta das actividades de cariz social, alternativo ou solidario do meu departamento, eu entregaría un feixe de follas en branco. O público per se non é garantía de nada. Estamos obrigados a ir para alén da simples defensa do público. Quinta observación que quero facervos. Cando un fala de democracia directa, é frecuente que se encontre con unha resposta que mal que ben di. Iso da democracia directa está moi ben, é moi bonito, mas resulta unha proposta inaplicável en sociedades complexas como as nosas. A contrarréplica a este argumento, desde o meu ponto de vista, debe afirmar o que segue. Non estamos a defender só a democracia directa. Estamos a postular unha transformación radical da nosa sociedade que debe permitir o desenvolvemento de fórmulas de democracia directa. Se teño que retratar o perfil desa transformación radical, supoño que a mellor maneira de facelo consiste en empregar 5 verbos: decrecer, desurbanizar, destecnoloxizar, despatriarcalizar e descomplexizar. Que é o que quero significar da man do verbo decrecer? Se vivimos nun planeta con recursos limitados, non parece que teña moito sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. Pensade que a pegada ecolóxica española é de 3,5. Que significa isto? Que para manter
as actividades económicas hoxe existentes no Estado español precisamos 3 veces e media o seu territorio. Como se mal resolve este problema? Da man dunha presión inaudita exercida sobre os dereitos dos integrantes das futuras xeracións. E da man dunha presión non menos inaudita desenvolvida sobre os direitos de moitos dos habitantes dos países do sur do planeta. O que estamos a afirmar é que no norte opulento compre reducir os niveis de produción e de consumo. Compre reducir, en particular, a actividade productiva daqueles segmentos da economía que están na orixe do crecemento imparável da pegada ecolóxica. Estou a pensar na industria do automóvel, na da aviación, na da construcción, como non na industria militar, por deixalo aí na industria da publicidade. Mais a perspectiva do decrecemento di outras cousas máis. Di, por exemplo, que temos que recuperar a vida social que fomos desperdizando, absorbidos como estamos pola produción, o consumo e a competitividade. Que temos que apostar por formas de ocio creativo frente ás formas de ocio sempre vencelladas co diñeiro que se nos ofrecen por todas partes. Que temos que repartir o traballo, unha bella demanda sindical que infelizmente foi esmorecendo co paso do tempo. Que temos que reducir as dimensións de moitas das infraestructuras que empregamos, que temos que recuperar a vida local nun escenario de reaparición de formas de democracia directa e de autoxestión, ou, en fin, en o ámbito individual, que temos que apostar pola soledade e pola sinxeleza voluntarias. Máis fácil é explicar o significado do segundo verbo que anunciei, desurbanizar. Ben sabedes que hai 60, 80, 100 anos, moitos dos habitantes das nosas zonas rurais abandonaron o campo procurando os escenarios máis vivíveis das cidades. Hoxe comenzamos a asistir a un proceso de signo contrario, en virtude do que cada vez hai máis xente que empeza a sopesar seriamente a perspectiva de regresar ao mundo rural. En calquera caso, frente ao horizonte do colapso, parece evidente que temos que recuperar moitos elementos da sabiduría popular vencellada co medio rural e das prácticas cotidianas propias dese medio rural. Falei, en terceiro termo, de destecnoloxizar as nosas sociedades. Admitirei de bo grao que a palabra acarreta certa provocación. Se teño que enunciar o argumento de maneira máis mesurada, direi que debemos analizar polo miúdo as tecnoloxías que o sistema nos ofrece e avaliar se teñen ou non unha dimensión emancipadora, libertadora. John Searle é o principal teórico do que se chama o anarcoprimitivismo. É un pensador desmesurado. Searle afirma que todas as tecnoloxías criadas polo capitalismo levan por trás a pegada da división do traballo, da xerarquía e da explotación. É un argumento serio que merece ser escoitado. Eu non vou tan longe como Searle, limítome, tal como dixen hai un momento, a reclamar que analicemos críticamente as tecnoloxías que se nos impoñen. Permitidme que propoña un exemplo. Facebook e as súas ilusións ópticas. Temos 5.000 amigos, mas curiosamente a 4.983 deses amigos non os vamos coñecer nunca. Eu non digo que isto sexa unha pexa, se cae unha vantaxe. Cando chegamos a casa pola noite, acendemos o computador, entramos en Facebook e podemos chegar á conclusión un pouco precipitada de que o país se encontra en plena evolución revolucionaria. Naturalmente que as cousas, ben os sabedes, son un pouco máis complexas. Falei, en cuarto termo, de despatriarcalizar as nosas sociedades. Tento explicar ou justificar no ámbito xeral desta categorización por que lle outorgo un relevo singular a isto. Moitas veces dixen que, desde o meu punto de vista, hai unha diferencia importante entre a cosmovisión libertaria e as propias do que vou chamar con algunha lixeireza a esquerda tradicional. Aos ollos da esquerda tradicional, o problema principal resúmese dicindo: nos estamos aquí, aí está o sistema. Temos que demostrar que somos máis numerosos e máis fortes que o sistema.
A visión libertaria é bastante similar, mas con un engadido importante. Di, aquí estamos nós, aí está o sistema. Temos, en efeito, que demostrar que somos máis numerosos e máis fortes do que o sistema. Mas nunca debemos esquecer que formamos parte dese sistema que queremos derrubar. De tal maneira que as regras de xogo dese sistema influen poderosamente na nosa conduta cotidiana. Enlazo isto coa despatriarcalización. Dentro duns poucos minutos defenderei a construcción de espazos autónomos, autoxestionados e desmercadorizados. Non falo de algo que pode acontecer, falo de algo que xa está a ocorrer agora. Coñezo exemplos evidentes deses espazos que progresan no camiño da autoxestión e da desmercadorización, mas que no seu interior manteñen todas as regras características da sociedade patriarcal, de tal maneira que nos encontramos ante un mecanismo mental e material que ven do capitalismo e de antes do capitalismo e que parece que aos ollos de moitos non debe ser obxecto de cuestionamento ningún. Cando falei dos estados de bienestar, referime a súa incapacidade para resolver problemas atávicos vencellados coas mulleres. Neste caso abondará con que resgate un dato. O 70% dos pobres hoxe existentes no planeta son mulleres. Ollo coa porcentaxe que é moi rechamante. Non estou falando dun 52% de mulleres pobres confrontado con un 48% de homes. Estou a falar da distancia abrallante que afasta un 70% dun 30%. Referime, en fin, á necesidade de descomplexizar as nosas sociedades. Aceitamos sociedades cada vez máis complexas e de resulta somos, paradoxalmente, cada vez máis dependentes, cada vez menos independentes. O meu amigo Ramón Fernández Durán morreu hai pouco máis de 3 anos en Madrid. Nos seus 2 libros case póstumos repetía unha e outra vez unha mesma idea. Decía: moitos dos deserdados do planeta, habitantes dos países do sur, están, paradoxalmente, en mellor posición do que a nosa para facer frente ao colapso que se aveciña. Por qué? Viven en pequenas comunidades humanas. Mantiveran unha vida social moito máis rica que a nosa. Preservaran unha relación moito máis fluida co medio natural. E por riba de todo son moito máis independentes do que somos nós. Imaginade, e non fai falla ningún esforzo particular, que a un país como o noso deixan de chegar os suministros de petróleo. Todo isto se ven abaixo da noite para a mañá. De tal maneira que, se queremos evitar ou reducir ese risco, por forza teremos que apostar por sociedades cada vez menos complexas. Sexta e penúltima observación que quero facervos. Moitas veces contei que hai uns anos foi publicado en Francia un libro que no seu propio título asumía unha comparación que invitaba a concluir que existían semellanzas moi notables entre a crise de 1929 e a do momento presente. Con certeza, cando o ensaísta francés, autor dese libro, desenvolvía esa comparación, en modo ningún desexaba transmitirnos unha mensaxe tranquilizadora. Non debedes esquecer que a crise de 1929 estivo na orixe do asentamento dos fascismos na Europa do decenio seguinte. Estivo na orixe, se o queremos, da propia Segunda Guerra Mundial. Eu teño a impresión, porén, de que a comparación fica un pouco coxa. Por que? Estamos afeitos a empregar a palabra crise en singular para identificar a modulación financeira do fenómeno. E a miúdo esquecemos que por trás hai outras crises agora en plural. En que estou a pensar? Na mudanza climática, que é unha realidade que está aí, que non ten ningunha consecuencia saudável. No encarecemento inevitável, no medio e no longo prazo, dos prezos da maioría das materias primas enerxéticas que empregamos. Nos problemas demográficos que castigan en singular a determinadas rexións do planeta. No mantemento, repito, da situación de postración que afeita a tantas mulleres. Ou, en fin, e por deixalo aí,
na prosecución do expolio dos recursos humanos e materiais dos países do sur. Se cada unha destas crises por separado é suficientemente inquietante, a combinación de todas elas resulta literalmente explosiva. Cal é, desde o meu ponto de vista, o escenario de fundo? O capitalismo é un sistema que históricamente ten demostrado unha formidável capacidade de adaptación aos retos máis diferentes. A grande pregunta hoxe en día é relativa a se non está a perder os mecanismos de freo que no pasado lle permitiran salvar a cara. Se elevado dun impulso seica e incontível, encamiñado a acumular espectaculares beneficios nun período de tempo moi breve, non está a acabar a súa propia tumba. Co agravante claro de que dentro da tumba estamos nós e pode desmoronarse sobre as nosas cabezas. Digo doutro xeito, un está na obrigación de criticar agremente o capitalismo por ter sido de sempre un sistema injusto, explotador e excluinte. Mais conveñamos en que ao mesmo tempo históricamente ten sido un sistema mal que ben eficiente. En que sentido? No sentido de que permitiu garantir que a maioría dos empresarios obtivesen os beneficios que esperaban obter. Hoxe, nen sequera isto é evidente. Estes neoliberais, que durante 3 décadas rexeitaran orgullosamente todo tipo de intervención dos poderes públicos na economía, que foi o primeiro que fixeron cando as cousas viñeron mandadas? Coller o telefone e demandar as axudas preceptivas de ministerios, consellerías ou concellos. Que mellor indicador de perda dramática de eficiencia? A propia imprevisión, coa que o capitalismo obsequia a crise ecolóxica, creo que obriga a concluir que o sistema se está a adentrar nunha etapa de crise terminal, de corrosión terminal. Permitidme que explique isto un pouco mellor. Eu entendo perfectamente que cando alguén di que o sistema se está adentrando nunha etapa de corrosión terminal, o escepticismo se espalle. E que alguén diga, este argumento témolo escoitado moitas veces no pasado. Se un concentra toda a súa atención na crise financeira, é lexítima a conclusión de que o capitalismo vai sair dela. Tampouco me parece singularmente evidente, mas en calquera caso é unha conclusión lexítima. Se un asume o esforzo de amplar a óptica de visión e incorpora as outras crises que veño de mencionar, sospeito que a conclusión ten que ser por forza completamente diferente. Se un considera en lugar central os efeitos dramáticos da mudanza climática e do esgotamento das materias primas enerxéticas, parece servir a conclusión de que o sistema é literalmente incapaz para facer frente a iso. Últimamente, me dá por lembrar que hai uns meses, non sei onde, nun acto público, alguén me preguntou se a pesar de tudo non era quen de aprezar nos nosos gobernantes algunha conciencia elemental no que atinxe aos retos derivados da crise ecolóxica. Preferín botar man da ironía e lembrar algo que con certeza lembraredes tamén vos. No mes de xaneiro de 2011, esta outra estimulante figura intelectual que é Alfredo Pérez Rubalcaba, daquela vicepresidente do goberno español, convocou en Madrid unha rolda de prensa na que anunciou unha medida que, se queremos ser generosos, discorría por bo camiño, a de reducir a velocidade máxima en autoestradas e autovías de 120 a 110 km por hora. Que outro meses despois, o mesmo personaxe convocou outra rolda de prensa, de novo en Madrid, na que en sustancia afirmou dúas cousas. Unha, que a medida de xaneiro producira os efeitos desexados. A factura enerxética española recuara en 400 millóns de euros. E, alén diso, o número de mortos nas estradas se reducira. Que foi o segundo que dixo Pérez Rubalcaba? Que de resultas do anterior se restauraban os 120 km por hora. Eu teria agardado que algún xornalista se abalanzase sobre o pescozo de Rubalcaba coa sana intención de estrangulado. Estaba violentando as regras todas da lógica formal. Se eu desenvolvo a medida A e afirmo que está a producir os efeitos desexados e a continuación retiro a medida A, parece que hai algún problema de razoamento formal elemental.
Estou na obrigación, de calquera xeito, de tirar agora unha pedra sobre o meu propio tellado. Non é completamente certo que o capitalismo non estea a argallar respostas ante os retos derivados da crise ecolóxica. Hai anos foi traducido para o español un libro dun xornalista alemán chamado Carl Ameri. O libro intitúlase en español Auschwitz comienza el siglo XXI, entre signos de interrogación. A tese principal que emprega Ameri subliña que estaríamos moi errados si concluísemos que as políticas que abrazaron os nazis alemáns 80 anos atrás remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e por iso afortunadamente irrepetível. Ameri invítanos, antes ben, a estudar por miúdo esas políticas. Por qué? Porque ben poden reaparecer nos anos próximos, non defendidas agora por ultramarxinais grupos neonazis, senón postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escasez xeral que se aveciña e cada vez máis firmemente decididos a preservar eses recursos escasos nunhas poucas mans en virtude dun proxecto de ecofascismo, de darwinismo social militarizado. Hai unha palabra que falta rechamantemente no discurso de todos os nosos responsáveis políticos. De todos, suliño. Refírome a palabra colapso. Na mesa de entrada tendes algunha copia dun libro de título rechamante. O seu autor é un xornalista inglés chamado Michael Joker e o libro intitúlase Historia de España 2014-2033, Crónica dun colapso. É un manual de historia convencional, con cuadros estatísticos, mapas, fotografías. Metade brincadeira, metade serio, que considera que o colapso español vai ser o produto da combinación de 4 elementos. A mudanza climática, que empeza a pegar forte na metade meridional da Península Ibérica, o esgotamento do petróleo, co encarecemento inevitable acompañante dos seus prezos, unha crise social na que xa estamos claramente inmersos, e, en fin, o desenvolvemento de medidas autoritarias que son cada vez máis fáceis de novo de palpar. Nos círculos nos que eu me movo, a discusión sobre o colapso se traduce en dúas posicións diferentes. A primeira é crudamente realista e di: non nos queda outra que agardar a que chegue o momento do colapso. Por qué? Porque será a única maneira de que moitos dos nosos concidadáns se decaten dos seus deberes en relación co futuro. Esta primeira posición é crudamente realista, sí, mas é ao mesmo tempo profundamente desalentadora. Non nos enganemos. O colapso, por definición, traducirase nunha multiplicación espectacular dos problemas e unha reducción paralela da nosa capacidade para resolvelos. A segunda posición é a miña e a de tantas outras persoas, e di que temos que apostar con urxencia por sair do capitalismo. É un debate que en realidade divide en dous o movimento do 15 de maio. Moitas veces dixen que dentro do 15M no fundo hai dúas grandes posicións. A primeira considera, legitimamente, que a tarefa maior dese movimento consiste en elaborar propostas na confianza de que serán escoitadas por os nosos gobernantes. A segunda perspectiva di, pola contra, que temos que construir espazos autónomos desde o horizonte da autoxestión e da desmercadorización sen agardar nada dos nosos gobernantes. Estou a pensar no que significan os grupos de consumo, as ecoaldeas, as cooperativas integrais, as formas de banca ética e social ou o incipiente movimento de traballadores que en réxime cooperativo autoxestionario se fan co control de empresas que están a piques de pechar. Eu teño boa relación e moitas disonancias cos nosos economistas socialdemócratas de bandeira que levan anos defendendo a necesidade urxente de criar unha banca pública. Eu entendo os seus argumentos, mas estou na obrigación de formular unha pregunta delicada. Canto tempo podemos agardar a xestación dunha banca pública?
tanto máis canto que a fórmula correspondente debe inexorablemente pasar pola canle de partidos, parlamentos e institucións. O do colapso non é para dentro de 100 anos ou 150. O pronóstico do libro de Juncker fala de principios da década de 2030. Se me preguntades se é un pronóstico confiável plenamente, direi que non. Mas que sospeito que os dados que emprega merecen ser tomados seriamente en consideración. Séptima e última observación que quero facervos, a maneira de 3 rapidísimas conclusións. Primeira, hai unha crítica vertida sobre o mundo libertario que merece ser escoitada. Di, os libertarios sodes moi capaces a hora de criticar a orde existente, mas non sodes tan hábis en trocas cando chega o momento de levar á práctica as vosas ideas. É verdade. Antes botei a culpa principal sobre o deterioro dos proxectos autoxestionarios sobre os sindicatos maioritarios españoles. Ben, habería que examinar polo miúdo cal é a nosa responsabilidade, a dos libertarios, no que atinxe a debilidade deses proxectos autoxestionarios. Moitas veces dixen que desde o meu punto de vista o momento máis glorioso da historia española do século XX se verificou en un pequeno lugar de Aragón cando os anarquistas locales decidiran instaurar o comunismo libertario. Que era o primeiro que facían? Queimar o rexistro de propiedade. Ollo, isto indicaba que o proxecto non iba de brincadeira, non era unha aposta retórica como moitas das nosas do momento presente. Os nosos avós e bisavós anarquistas probablemente considerarían con bons ollos a proposta de construir espazos autónomos como a que defendín eu na década de 1930 era directamente expropiar o capital, que non é exactamente o mesmo. Fomos recuando de tal maneira que a nosa capacidade para levar adiante proxectos desa natureza é significativamente menor, non nos enganemos, da que existía 70 anos atrás. Hai, porén, un conceito que eses avós e bisavós libertarios empregaban de cote e que me parece que é moi interesante. Era o que chamaban a propaganda por efeito, a propaganda por el hecho. Que interpreto eu que significa? O que estaban a dicirnos era, está ben organizar palestras, publicar revistas, editar libros, convocar manifestacións, mas a mellor maneira de demostrar quen somos é levar a práctica as nosas ideas construindo relacións económicas e sociais diferentes das que o sistema pretende impor. E esas relacións deben ser, repito de novo a cláusula, autoxestionadas e desmercadorizadas. Segunda conclusión. Confeso-vos que me encontro nunha loita sen guardar contra os proxectos realistas. Cada vez me interesa menos calquera tipo de proposta que sexa realista. Se teño que ser provocador, direi que só me interesan as propostas que non son realistas. A transición política española é unha demostración cabal das miserias do realismo. Tanto o realismo conduciu a un escenario no que hai dous grandes partidos que se turnan no goberno e que mal que ben fan exactamente o mesmo. Dúas cúpulas sindicais que non se opoñen a nada e unha chea de medios de incomunicación que repiten as mesmas ladeiras. Hai unha frase moi sonora, é un pouco descortés, de Bernanos, o romancista católico francés, que me parece moi axeitada para retratar o que quero defender. A frase di, o realismo é a boa conciencia dos fillos de puta. Supoño que se entende. Que é o que significa Bernanos? Di, cando escoitedes a alguén que vos reprocha a falta de realismo das vosas propostas, faced un esforzo para sopesar cal é a realidade que defende. Porque no seu proxecto seguro que está a afirmar que esa realidade é produto da natureza e que en consecuencia é intocável, cando con toda a evidencia é unha realidade que eles mesmos configuraron obscenamente ao servizo dos seus intereses. Estamos obrigados a rexeitar eses proxectos realistas. Terceira e última conclusión. Cando falo destas cousas últimamente, me dá por
resgatar dúas anedotas que tive a oportunidade de palpar nunha viaxe moi rápida a Turín, no norte de Italia, en setembro de 2011, para participar nunha mesa redonda sobre o 15M. A primeira desas anedotas asumiu a forma dunha conversación entre un colega francés e un colega italiano. Xa sei que contado así parece unha brincadeira, mas era unha conversación real. O colega francés dixolle ao italiano: eu, a vos, os italianos, non vos comprendo. Aos varóns italianos, que presumides da vosa condición de Don Xoáns, de seductores, e despois admirades ou ao menos votades a un personaxe infecto como Berlusconi que paga a prostitutas para as súas festas nocturnas. O italiano moi tranquilo non negou o maior. Dixo: é verdade, moitos dos meus compatriotas admiran ou ao menos votan a Berlusconi, mas non é pola razón que ti aduciches. Como que non é pola razón que eu aducí? E entón por que? Admiran a Berlusconi porque paga as prostitutas con diñeiro público, que non é exactamente o mesmo escenario da discusión cando o privamos deste elemento. O segundo que lembro é que nas rúas do centro de Turín penduraban cartaces de publicidade dunha revista humorística italiana. O titular principal dicía: o Estado e a mafia sepárase. E a continuación se recollía unha declaración dun dirixente mafioso que afirmaba: estaban arruinando a nosa reputación. Creo que nada retrata mellor o escenario no que estamos hoxe. Gracias por terme escoitado. Bueno, a cousiña, son as 9:10, oficialmente o Ateneo pecha as 9. As traballadoras e traballadores do Ateneo traballamos unha hora por amor ao arte, ahora para que nos sentemos aquí. Entonces vamos a abrir o turno de palabras, non pediu nadie palabras, non se falaba compañeiro. Pediré palabras, facemos unha ronda de preguntas, vamos debatindo e tedes que ter, eso sí, pido brevedade porque temos 50 minutos nada máis. Non vou deixar entrar en debates, en conversacións propias, ni nada desto. Que se vai que Preguntas e tal. Bueno, se queredes ir despedindo, facedes así coa mão, eu xa vos vou dando palabras. Pediu Alberto, me parece. Sí, yo quería comentar dos cosas sobre la tecnología, ¿no? Las máquinas lo que hacen es liberar al hombre del trabajo repetitivo, ¿no? Y entonces lo que hace el sistema es que ese tiempo libre, ¿no?, que nos generan, que nos liberan las máquinas, ¿no?, lo convierte en pago. En vez de repartir tiempo libre, reparte pago, ¿no? Refiero con respecto a la destecnologización, el pensar la destecnologización. Y luego, otro punto que me interesaba comentar era que la Constitución española, en el artículo 23.1, dice que todos los ciudadanos tenemos derecho a participar en la vida pública de forma directa o bien por medio de representantes. Lo de los representantes todos los conocemos, pero lo de la forma directa, eso se quedó pegado una tinta en el papel. Son esas dos cosas. O segundo evidente é unha expresión retórica. De feito, o pulo principal das políticas gubernamentais consiste precisamente en anular as formas de expresión directa da ciudadanía. E isto creo que hoxe é tan evidente que non merece a pena discutilo. Mas ben sabes que é un de tantos elementos da Constitución que fica como papel mollado. Con respecto ao segundo, leva razón. O que pasa é que a miña única discrepancia é que non entendo que debamos aceitar desde o principio que existe unha dimensión abstracta libertadora das tecnoloxías. A miña recomendación é que discutamos se existe ou non, e que sexamos moi prudentes na hora de aceitalas. Ben sabes que a principios do século XIX houbo en Inglaterra un movimento moi interesante, recomendo-vos que o estudiades, o movimento dos luditas, que se dedicaban a destruir máquinas. Foi un movimento anatematizado por un señor chamado Karl Marx, que entendía que as máquinas carretaban unha dimensión saudável de libertación da especie humana e en singular da clase traballadora. Sospeito que, olladas as cousas na perspectiva de hoxe, os luditas eran máis lúcidos, non?
Decatáranse a xiña de que cando os empresarios introducían as máquinas non era para libertar os traballadores ou acrecentar o seu tempo libre, menos aínda o seu salario. Era para acrecentar a súa explotación. De tal maneira que os exemplos de tecnoloxías que obedecen a proxectos noxentos son tan evidentes que sospeito que calquera reflexión que considere que ontolóxicamente as tecnoloxías son neutras, de tal maneira que existen usos saudáveis e usos perversos, se cadra parte dunha idealización primixenia das tecnoloxías. Esta para mí, Lori. Eu quería saber a tua opinión acerca de algo que li fai tempo sobre era unha crítica sobre o sistema asambleario. Falaba de que realmente o sistema asambleario non é sinónimo, moitas veces, de que todo o mundo opine, de que todas as decisións se tomen un xeito equitativo, senón que moitas veces o que pasaba era que unha ou dúas persoas que están máis preparadas, ou que teñen máis experiencia, ou que teñen máis fluidez verbal, ou que acumulan máis capacidade de acumular datos históricos, realmente son as que consiguen encauzar ao resto do grupo para que realmente se fagan as cousas que, ao fin e ao cabo, estas persoas deciden, pois ben por agotamento ou ben por cao intelectual, por dicirlo de algún xeito. Neste artigo que se recomendaba era como sistema grupos de traballo pequeninos, non? Que se organizaban grupos de traballo pequeninos, pero que realmente o sistema asambleario non era, pois, a ver, determinadas, evidentemente supongo que en determinadas organizacións, non? E canto máis numerosas, peor. Non sei que opinas disto. Bueno, vamos a ver, naturalmente que hai problemas coas asambleas. Mencionaches un deles. Supoño que isto debe enfrentarse de dúas maneiras diferentes. Unha, a vontade de resolver estes problemas. De evitar, por exemplo, que ese monopolio que unha, dúas ou tres persoas poden desenvolver sexa tal, amplando as posibilidades. O outro dos horizontes mentais consiste, en efeito, en reducir o tamaño da comunidade política que organiza unha asamblea. Esta é unha discusión moi bella. En realidade é a mesma discusión sobre a democracia directa. Hai determinados teóricos da política que afirman que o tamaño máximo dunha comunidade humana que permite desenvolver fórmulas de democracia directa son 30.000 persoas. Este é o argumento dun pensador grego que traballa no Reino Unido desde hai moitos anos e que se chama Fotopoulos. Antes mencionei a John Searson. A proposta de Searson é moito máis radical. Afirma que a democracia directa só pode desenvolverse nunha comunidade con un número de integrantes inferior a 100. Claro, isto colócanos nun escenario dificilmente realista, a contradición co que dixen antes, non? Alguén preguntarase que facemos nunha cidade como Madrid con 6 millóns de habitantes para reartellala de tal maneira que as súas comunidades sexan cada unha delas de 100 persoas. O das 30.000 sí que ofrece un horizonte interesante, porque mal que ben é a populación de moitos bairros nas cidades, non? Alén diso, claro, hai outros dous debates que rodean o que propoñes. O primeiro é se a identificación dos problemas evidentes das asambleas debe conducir ou non a rexeitar as propias asambleas. A miña tese é que os problemas son maiores nas fórmulas que pretenden sustituir as asambleas, que pretenden empregar a lógica da delegación e da representación. E que se estamos onde estamos, en boa medida é por isto. A segunda das discusións ten que ver con iso que dixeches de que hai persoas máis ou menos preparadas que son as que monopolizan esas asambleas. Onte estiven en Redondela, perto de Vigo, e unha pregunta ia sobre isto. Alguén dixo, con un argumento distinto do teu, dixo: para ser un libertario ou para ser un anarquista compre un grau de conciencia e de coñecemento da realidade tan profundo que en realidade non estamos en condicións de chegar a esas cotas tan altas. E eu respondín que en modo ningún pensaba que fose así. Máis ben sospeito que os nosos avós e bisavós anarquistas
que en moitos casos vemos a veces eran analfabetos, tiñan maiores capacidades do que as nosas para levar á práctica o esquema das asembleas, da democracia directa e da autoxestión. Se cadra porque as súas cabezas non estaban tan marcadas pola lógica do sistema dominante, algo que sucede particularmente nas persoas máis preparadas. Circunstancia que me obriga a concluir que tal vez un dos mecanismos que debe permitir resolver o problema que mencionas consiste en procurar que esas persoas máis preparadas falen o menos posible, porque tal vez o seu silencio sexa unha garantía de que os outros elevan o nivel da discusión correspondente. Sí, moi breve, quería poner aquí un artículo de explicación a esta rapaza que fixe a pregunta, e é que, efectivamente, as asambleas non son perfectas, as asambleas poden ter certos problemas. E unha das cousas que comentabas é que se pode incluso tardar moito en resolver cousas ou que se pode ralentizar esas solucións ou búsqueda do que se busque nesa asamblea. Eu creo que se queren cambiar algunhas cousas, unha das cousas que temos que cambiar no noso pouco, na nosa cabeza, é tamén a dimensión temporal dos sucesos das cousas. Vivimos nun momento no que estamos moi acostumbrados a estar apresurados, os nenos pequenos están hoxe en día absolutamente hipermotivados, actúan a toda a pastilla con tanta máquina e tanto xogo, entón nos parece normal que as cousas teñan que ser rápidas e inmediatas. A ver, eu non exponía iso, eu non exponía, perdón, Sí, bueno, en todo caso, non sei se os poñías así directamente. Ao contrario, moitas veces é todo demasiado apresurado porque, por xeral, esta xente que decide... En calquera caso, te quería decir que é unha crítica que tamén se lle fai á Asamblea moitas veces, que ese tipo de liderazgos e problemas que pode haber aí, que dificultan a toma de decisións, sexan máis ou menos rápidos ou lentos, que a dificultan. En calquera caso, non creo que sexa nada cousa reivindicar o poder nas cousas, outro discurrir temporal nas cousas. Estamos acostumbrados a facer con moitas prisas, con moita celeridade. Eu creo que é fundamental deixar que as cousas se tomen o tempo que se teñan que tomar. Todo o necesario. Eso é unha cosa que todavía non dentro das situacións. E aí, eso, non sei se acertei moito en relación ao que dixiste. Eu estou completamente de acordo contigo. Eu son medio musulmana en ese sentido, a prisa mata, lo teño clarísimo, pero a ver... Coa mesma vontade. A outro día escoitei unhas declaracións dunha das figuras rutilantes dos últimos tempos da vida política española que afirmou que o 15M era un movimento ultrademocrático pero manifestamente ineficiente e que había que apostar, supoño, era a conclusión, por reducir a democracia para ser máis eficientes. Claro, a pregunta era: e a eficiencia nova onde está? A través do exercicio da representación nas institucións. Alguén pensa que por ter obtido 1 ou 2 eurodiputados isto modifica o escenario xeral de tal maneira que entramos nunha etapa de nova eficiencia. Eu non o vexo por lugar nenhum. Creo, ademais, que as persoas que anuncian argumentos como eses non entenderan o que eu entendo que era e é o 15M, que é un movimento de longo recorrido, de transformación da conciencia xeral da populación. E non simplemente un proxecto conxuntural, cortoplacista, que obedece ao designio de satisfacer determinada exixencia por importante que esta sexa. En ese sentido, coincido con que os ritmos teñen que ser distintos de os que impón a lógica da representación e do cortoplacismo político. Iván. Eu quería comentar que Carlos me veu a cabeza cando fixeches esa relación que non participabas do realismo, non tirado outra vez da utopía. Se coñeces a experiencia de Jesús Bizarro, que tamén se define como anarquista, e que tamén vai por aí, non? Por esa idea do mundo real poético que diría, non sei se a coñeces, se coincidiches con él. Nunca. Lín bastantes dos seus poemas e vin que, por certo, se publicou estes días en 2 tomos moi grosos a súa obra, supoño que completa, espero que sexa completa, porque si van ser 2000 páxinas, non? Mas non o coñecen polo mío,
tivemos a oportunidade de ver a xente como Pedro García Olivo, a Félix Rodrigo Mora, e xa les falaban, pues, fai uns anos, igual fai 2 anos, 3, que sí, que teníamos que decrecer, que teníamos que voltar ao campo, e que teníamos que voltar antes de que o capitalismo chegara ao campo. E eu quería preguntarte se é posible, o sea, porque estamos vendo como ahora se está facendo a lei de aguas, como a xente que ten unha placa solar na súa casa se está prohibindo. Si crees que é posible que antes de que nós retomemos esa, digamos, volta ao campo, ese determinismo, o capitalismo se está instaurado aí e terá os mecanismos para que non permita a autosustentación da xente e das persoas. É que eu creo que, infelizmente, o capitalismo xa chegou ao campo, non? Este é un dos problemas principais de cando falamos do regreso á vida rural. Non podemos idealizar isto, non? Cando regresamos á vida rural para afastarnos do capitalismo urbano, a miúdo que nos encontramos é o capitalismo rural. O capitalismo rural que se revela tecnolóxicamente e que, sobre todo, se revela en termos de imaginario popular, de desaparición daqueles termos que remitían ao desenvolvemento de prácticas de democracia directa históricamente consolidadas no medio rural. Mas tamén é verdade que algúns dos analistas destes procesos, ben o sabes, son acusados de ter idealizado a condición da vida rural, por exemplo, na Galiza anterior á industrialización. Eu non dubido que na Galiza do século XVIII os labregos vivían mellor do que hoxe. Non dubido de que o seu tempo de traballo era mellor do que hoxe, mas claro, non podemos esquecer que existía algo que se chamaba nobreza feudal e que existía a Igrexa Católica e que existía o exército español, de tal maneira que o escenario non era tan neutro e ideal como o que se derivaba da simple mención de que existían fórmulas obxectivas e certas de democracia directa, de concello común. Sospeito que o capitalismo entrou no campo, de tal maneira que este é un problema adicional. E aqueles ámbitos nos que non entrou, parece que a deriva dos nosos gobernantes é que entre definitivamente. Estou a pensar neste proceso tan pouco estudado de como as terras comunais dos concellos no designio dos nosos gobernantes deben ficar ao servizo das grandes empresas agroindustriais e non ao servizo destes espazos de autonomía que eu estaba a reivindicar. Algo que significa que neste ámbito o capitalismo desenvolve as súas prácticas con innegável lucidez en defensa obscena e dramática dos seus intereses. Unha maravilla para ver arriba. A ver, non teño ninguna coincidencia con Podemos, nin programáticamente, nin no que se refere ás ferramentas, nin no que atinxe as persoas que coñezo moi ben. Pablo Iglesias foi alumno meu, foi amigo meu, vamos dicelo mellor, porque é máis práctico así. Desde o pleno respeito á autonomía das persoas e da súa capacidade de organizarse, de decidir o que queren facer, eu entendo que Podemos é o enésimo proxecto cortoplacista que non rompe ningún dos moldes do sistema no que estamos. Antes dixen, e agora recupero o argumento, que no discurso dos nosos responsables políticos a palabra colapso non existe. E isto compre aplicado directamente a un proxecto como Podemos. O proxecto de Podemos insírese en plenitude nese diagnóstico que di que temos que recuperar a realidade española do ano 2007, os estados do benestar, e que ignora todo o que se nos ven encima. Se alguén me di que en Podemos hai xente que defende unha perspectiva máis aberta, aceitareino de bo grau, mas non podemos alimentar unha ceremonia da confusión. Outro día estive en Ponferrada e a verdade é que fiquei abrallado antes de iniciar a miña palestra, achegouse un home e dixo: Carlos, quero afiliarme a Podemos, que podemos hacer? Agradeço moito que me fagas esta pregunta, pero non son unha persoa axeitada. E cando eu vou falar por aí de decrecemento, a xente de Podemos interpreta inmediatamente que Podemos defende o decrecemento. Pois non, resulta que non defende iso. O seu dirixente carismático defende que o Estado procure acrecentar
a demanda para tirar da economía no camiño do crecemento, digamos, literalmente o contrario. Creo que, ademais, é un proxecto que se desenvolve na clave tradicional socialdemócrata de un Estado que debe resolver os nosos problemas desde arriba. De tal maneira que os seus vencellos emocionais e materiais co 15M son moi débiles. Ben sabedes que o 15M foi un movimento orgullosamente encaminhado a rexeitar os liderazgos. Claro, non se pode defender literalmente o contrario da noite para a mañá, non? Se alguén di que ten algunha dimensión saudável de desnudar aos nosos gobernantes ou de retratar as miserias dunha organización como Esquerda Unida, aceitarei no de bo grau. Mas, no estadio actual, e digo isto con moita prudencia, eu invito a preguntar os círculos Podemos que tipo de activación dos movementos sociais críticos tiveran nos últimos 4 meses. Ningún. Pero isto é un proxecto até hoxe, non prexulgo que pode acontecer mañán, que ten un cariz claramente vencellado coas eleccións e os parlamentos. Ben, quen quera acreditar niso está no seu dereito. Eu hai moito tempo que non acredito niso. En calquera caso, o que non me gustaría é que nos encontremos de novo ante unha manifestación de activismo de Facebook, de xente que ten unha militancia vencellada con darlle a me gusta en Facebook. Isto é un problema central. Volto ao argumento de Mella. Se queredes votar, votade. Eu non discuto sobre isto. Cada quen que faga o que queira co seu voto. O que me importa é o que debedes facer os 364 días restantes do ano. E, infelizmente, non vexo en Podemos ningún tipo de pulo que invite ao optimismo no que atinxe a eses 364 días restantes do ano. Ainda que me gustaría moito equivocar. A colación de Podemos, ¿no? Hai outro movimento político que se presentou en estas elecciones que tamén está moi vencellado o 15M e que lle chaman Recidada Partido X, que eles non teñen líderes, ¿no? Elíxese por democracia directa entre a xente, collen a xente, cada un propón o que quere, ou se propón el mesmo, se dá a coñecer, eu son competente nestas materias. Tamén hai outro movimento dese estilo, tamén do 15M, que queren, no seu programa levan varias cousas como o facer un 15M no Congreso dos Diputados, facer un Nuremberg financiero con todos os banqueiros, levan cousas así. Bueno, o seu programa é 4 puntos, non? É a transparencia, a democracia directa, ILPs e referendos vinculantes, non? Un pouco tamén vendo 15M, presentouse as europeas, non sei se o coñeces este movimento, que opinas? O final foi un tal Falciani, este tío famoso suizo por levarse a lista dos banqueiros de Suiza, o que se elixiu para representar no Parlamento Europeo, pero non sacaron ningún. Coñezo non moito. A ver, a afirmación de que o Partido X non ten líderes parece que non é contrastável, non? O propio Falciani desenvolveu o papel rotundo de líder, non? Alén disso, dixen hai un momento que non coñezo ben, e é verdade. Hai pouco menos dun ano recibín unha mensaxe de correo electrónico dun home do Partido X de Sevilla que discrepaba do que eu afirmara nun artigo. Era unha discrepancia correcta e perfectamente legítima, e que solicitaba a miña opinión sobre os materiais que elaborara até aquel momento o Partido X. Eu dixenlle que, bueno, procuraría sacar un pouco de tempo paralelo, pero que non lle prometía nada. E, efectivamente, limos materiais. E debo confesar que non entendí absolutamente nada. Era esta xiria da xente que traballa na informática e que se desenvolve nun mundo completamente diferente do noso. Do meu, non quero nin pensar, do cidadán común que non ten nada que ver, como supoño que en algún grado ou outro, todos os que estamos aquí sabemos disto. E pareceume que aí había un problema gravísimo de comunicación, que, por certo, non ten Podemos. Ten moitos defeitos, mas non este. O discurso de Podemos pode ser criticado porque é moi nevoento, non somos nin de esquerdas nin de direitas, moitas veces lembra o PID,
non dixen isto, non o escoitou, mas polo menos enténdese o que din. No partido X costábame bastante traballo. E alén diso, quero carregar moitos tons contra os discursos posmodernos. Ás veces a posmodernidade ten virtudes, mas cando carreta un abandono radical do anterior á posmodernidade, cando a palabra capitalismo non se pode mencionar porque remete a códigos propios da esquerda tradicional de sempre, pois eu fico un pouco abraiado, non? Digo, que tipo de construcción dunha sociedade diferente podemos alimentar se non asumimos desde o principio unha crítica do capitalismo? Outra discusión diferente é cal é a natureza desa crítica, e aí se cada partido X ten alguna cosa interesante que dicer, mas non sentín en ningún momento ningún tipo de sintonía con ese tipo de cosas. Miguel. Tío, lo que estás comentando non ves que non se pode percibir que hai unha postura táctica en Podemos, en plataformas como agrupación de electores Recortes Cero, que é moito máis minoritario, obviamente, o tipo de organización, en non mencionar o capitalismo como tal, en non mencionar facer de bandeira a loita contra os recortes, a defensa das pensións públicas, nun interés de concepto de pretender que a resposta ao poder, hoxe en día en España, sexa mayoritaria para non poñer, digamos, balados a xente que realmente leva 30 anos sin estar en política, ou 60, non? E sin embargo se podería identificar con mensaxes que son xustos, que gañan batallas, resolven problemas de xente que está pasando, as loitas contra os recortes, e que ao mesmo tempo poden unilos nunha práctica política que pode resultar emancipadora como resposta, porque tampouco ao principio que das primeiras cosas que comentaste foi que o colapso do capitalismo, pero eu me podo imaginar que o capitalismo colapse, pero que vai definir como se sabe ese colapso vai ser que manda hoxe no capitalismo, senón en unha forza mayoritaria en contra, organizada, que lle discuta o poder nesa saída ao capitalismo. Non o vexo así. Entendo o argumento que empregas, mas non o partillo. Por que? Por que haberíamos de aceitar que é unha postura táctica cando non hai ningún dado sustancial que invita a concluir que hai algo para alén da posición táctica inicial? E a mí non me queda outra que analizar os programas desas forzas políticas. Onte, Pablo Iglesias, eu son moi mal profesor, interrogado por as medidas que cumpría Artellar, dixo que era urxente, por exemplo, puxo un exemplo que era gráfico, que Zara deixase de pagar impostos en Irlanda e pasase a pagalos aquí. Ben, entendo o sentido da medida, mas espero que Podemos, en relación con Zara, propoña algo máis que iso. Porque a proposta é a proposta tradicional da socialdemocracia consecuente. Que carreta unha mellora con respecto ao escenario de hoxe? Sí, mas claro que sabemos como obtén Zara os seus beneficios, pediremos lóxicamente algo máis que isto simplemente. E a miña perspectiva non é respectar a Zara, pero non por proxecto de radicalismo ideolóxico. A ver se explico isto. Alguén podría pensar que eu estou a defender a autoxestión e a democracia directa por un preconceito libertario. En certo sentido é así, mas interéseme máis relacionar eses conceitos co colapso, coa perspectiva do colapso. A afirmación inicial era: son a única resposta que eu vexo hoxe en día ante o horizonte do colapso. Que papel desenvolve en propostas como as que mencionaches, as de Podemos e outras, a palabra autoxestión? Ninguna. Non hai nada disto. É de novo un proxecto que desde o Estado pretende resolver os problemas. E todas as ferramentas que emprega son as que nos conduciran ao colapso. Antes dixen,
Probablemente Pablo Iglesias en algún momento debeu pensar que o que dixera non era moi afortunado, mas Podemos ten un problema, e é que o seu programa son as declaracións do seu dirixente. Isto, claro, o dirixente, como todos, cando ten que lidar con materias complexas, mete a pata, como metería eu, non? Os políticos teñen que responder a todas as preguntas, non vou decir, eu sobre isto non sei nada, non? Entón, mete a pata de tal maneira que, en vez de plantexar un proxecto que trascende a táctica para situarnos nunha estrategia de transformación sistémica que considera seriamente o problema do colapso, deixa completamente no baleiro ao horizonte. Mas, alén diso, dixen antes, non teño sintonía programática, tampouco nas ferramentas, e agreguei de pasada que non creo nas persoas, porque as coñezo. Entón, hai unha pregunta que compre facer en relación con este proxecto e calquera outro, sobre a honradez das persoas que levan adiante. Que é unha pregunta necesaria e legítima, que pode ter respostas moi diferentes. Cando falo de honradez non estou a falar de corrupción ni de dinheiro. Cal é o obxectivo desta xente? Saír na televisión e ser famosos? Ligar moito? Ou, polo contrario, asumir un camiño de transformación da sociedade? Eu teño a miña resposta, que xustifica, creo, o meu escepticismo, mas admito que o meu escepticismo é meu e que os demais non estades na obrigación de compartilo. En calquera caso, manter os ollos moi abertos para non deixarse enganar, porque moitas veces vin experimentos como este que conduciran a unha nova integración no sistema. Esquerda Unida xurde na década de 1980 con un proxecto aparentemente alternativo e xa vemos onde está agora. Non digo que non manteña unha disensión con respecto á discusión sobre a República. Xa dixen que para mí é unha discusión meramente táctica e nada interesante. Que tipo de solución aporta o proxecto da República á discusión sobre o colapso? Outra cousa diferente é que alguén me diga e que eu non acredito no teu diagnóstico sobre o colapso. Entón, considero plenamente que o escenario da discusión é moi distinta e entendo isto da táctica e da estrategia. Mas, curiosamente, cando falo destas cousas, ninguén nega o do colapso. Parece como se formase parte de algo que sabemos que está aí, mas preferísimos afastar como se non fose vital para explicar o que debemos facer hoxe mesmo. Sí. Eu tampouco gosto do modelo, pero o problema da fe é que estás comentando, perdón, Sí. estou tomando palabras da fe. Sí, pues son muy breves, porque hay tres ya. Pero me refería tamén a outra parte da pregunta, o tema de que no acredito en absoluto que se poida sair dun colapso global ou local simplemente con pequenas partes da sociedade autogestionadas. Quero dicir que creo que o alcance polo tempo, sobre todo, o alcance desa moda de organización como resposta é moi limitado. A ver, faz ben dicer iso, porque eu non defendo un proxecto de illas que permiten que cada quen se marche ao monte a plantar tomates e leitugas. Defendo un proxecto que é o que chamei autoxestión xeralizada, que carreta o mantemento da confrontación co sistema, non é o isolamento, desde a perspectiva da federación e a alianza desas illas. Se te dis que este é un proxecto utópico, admito de bo grau, e que no estado actual das cousas as nosas capacidades de reenderezar os procesos con estas ferramentas son moi reducidas, é evidente. A miña réplica é que eu non vexo ningún elemento nas políticas oficiais que desenvolven os gobernos en calquera lugar do planeta que carrete unha comprensión do problema de fundo do capitalismo, a súa corrosión terminal e o colapso. De tal maneira que o meu escepticismo no que atinxe ao que pode chegar de arriba é moito maior que o escepticismo legítimo que ti plantexas e que eu recoñezo como lóxico que xorde en relación co que ven de abaixo. En este sentido, limítome a certificar e a demandar exemplos de prácticas saudáveis que chegan dos gobernos e que van para alén da discusión sobre o aborto. Onte en Redondela unha muller decía: non é preferible que teñamos un goberno que derogue as reformas da lei do aborto do Partido Popular? Eu dixenlle, sí. O que pasa é que se a discusión é o colapso, ese goberno non serve para nada.
Para min a discusión é o colapso, non isto que temos agora, aínda que naturalmente que temos que seguir loitando na vida cotidiana. Tamén en Redondela alguén dixo que parecía que eu estaba a demandar a ausencia de acción. As miñas referencias sindicais son este sindicato que se chama CNT. Non creo que se caracterice precisamente pola falta de acción. A falta de acción revélase nas maquinarias burocráticas dos sindicatos mayoritarios, de tal maneira que non creo que o reproche sexa xusto. Outra cousa é que o que fai a CNT este á altura das cousas ou non. É unha discusión legítima, non? Mas en calquera caso, eu non demando illas isoladas que no monte contribúen á felicidade individual de 10 persoas. Demando unha confrontación co sistema asentada na loita de clases que mencionei antes. Vamos a ver, hai 3 palabras pedidas, primeiro está o rapaz de San Miguel, logo vai Alexandre, e logo Astiro. Detrás de todas estas iniciativas tipo que comentamos anteriormente, Podemos, Ciudadanos, que digamos que facendo unha crítica en certo modo axeitada da esquerda tradicional e digamos que por parte de Podemos, por lo menos, con unha capacidade comunicativa digamos que boa ou máis que boa todavía, non se atisba detrás desa crítica un certo vello elitismo da esquerda tradicional, non se atisba un certo a través da mediatización, a base técnica e os liderazgos eses mediáticos, de feito. Do elitismo que carreta boa parte das mesmas defeitos da esquerda tradicional, mas algúns, mas outros novos. Bueno, non sei iso, é que eu considero, por dicirlo de maneira rápida, que Podemos é a esquerda tradicional. Claro que deberíamos pornos de acordo para determinar que é isto da esquerda tradicional. Por qué? Neste caso, a estrategia de Podemos é intelixente. Consiste en desmarcarse retóricamente da esquerda tradicional, ocultando que todas as ferramentas veñan de aí. Claro, de onde ven Pablo Iglesias? Da Unión de Xuventudes Comunistas de España e de Esquerda Unida. De onde ven Juan Carlos Monedero? As Juventudes Socialistas, asesor da presidencia na Esquerda Unida, persona permanentemente próxima á dirección de Comisións Obreiras e a UGT. Claro, como currículum de persoas alternativas son máis ben débiles, non? Digamos, Monedero desembarcou no 15M porque viu que aí había algo que cortar. Digo isto de maneira amigable, bueno, non era amigable, digo porque o coñezo. Claro, pretender retratar un proxecto alternativo con estes vimbios é un pouco difícil. Nese sentido, xa dixen que todas as ferramentas de carácter programático de Podemos son as da esquerda tradicional. Non deixa de sorprenderme que persoas como a min pasemos agora por como ser vellos autorreferenciais, que é o que digo, non? Somos persoas que estamos na lógica da esquerda do pasado, cando o que están a repetir é a bella monserga, a bella ladaíña da socialdemocracia tradicional. Polo demais respeitável, Quer dicir, que no momento en que estamos, a socialdemocracia tradicional podería desenvolver en papel, simplemente non temos socialdemocracia, non? Temos un proxecto que parece que desapareceu do escenario, non? Bueno, nese sentido non é que estean a enganarnos, eu creo que manifestamente forman parte da esquerda tradicional. Ainda que, de novo, non me sinto moi satisfeito con este termo, porque ás veces as tradicións son moi respeitadas, non? E alguén dirá, isto de esquerda tradicional é un termo negativo, ou podemos lelo en clave saudável e positivo? Pois admito que sí, non? Eu, en calquera caso, cando o emprego con todas as cautelas ten, evidentemente, unha fasquía fundamentalmente negativa. Alexandre. Eu queria preguntarche como se... Por Podemos, non? Por Podemos. Por Podemos xa está bastante ben. Como se conxugan as ideas libertarias os dereitos dos povos oprimidos, os dereitos nacionais?
libros de repensar a anarquía me dedico un epígrafe, se cadra breve demais a esta discusión. E empezo lembrando que hai 3 ou 4 anos lín nun órgano, non sei se era da CNT ou da CXT, mas pouco importa, unha frase que encabezaba un artigo que decía: los anarquistas antes de 1936 non eran independentistas. A frase pareceume interesante porque obrigaba a facer unha análise de contexto moi delicada. E a miña reacción inicial era: supoño que non serían independentistas, mas tampouco non serían nacionalistas españoles e non defenderían a maquinaria do Estado, que moitas veces o que acontece con xentes que pensan que a cuestión nacional non ten relevo ningún e que non compre dedicar ninguna atención. Nese texto resgato opinións ben conhecidas de Bakunin, que creo que entendeu perfectamente a dimensión de libertación dos povos e do direito de autodeterminación. Ainda que intúo claro que as ideas de Bakunin compre situalas no momento en que estamos. Hai uns meses publiquei un libriño moi pequeno que se intitula en español En defensa de la consulta soberanista en Cataluña. É un libro que litiga co nacionalismo español. Eu admito nese libro que aceito un ámbito de discusión que non é o meu, que non é o que me interesa, mas por cifrar o argumento estou tan farto de ler todos os días en El País un artigo que salienta que a soberanía é indivisível, que a Constitución prohíbe a autodeterminación e que é saudável prohibir unha consulta popular, que me parece que un tiña que enfrentarse rotundamente a ese tipo de lerias. Mais, nese artigo, recollo un texto que probablemente coñeces, que é o chamado Manifesto polo Sí Non, que é un manifesto que ven do mundo libertario catalán e que parte da presumível pregunta que se va a formular no presumível referendo do 9 de novembro en Cataluña. A primeira pregunta é: desexa... a ver se o digo ben. Desexa que Cataluña sexa independente? Non, non me estou dicindo ben. Pensa que Cataluña é un Estado? Bueno, vai polo do Estado, pero non lembro exactamente a pregunta inicial. Eu creo que a primeira é desexa que Cataluña teña un Estado propio, e a segunda é desexa que Cataluña sexa un Estado independente. Eso é. Entón, non é do sí non, sino non sí. Desexa que Cataluña sexa un Estado, en efeito. A resposta libertaria é non. A segunda pregunta sería: desexa que Cataluña sexa independente? A resposta sería sí, non? Digamos, estamos pola independencia porque estamos pola independencia en todos os ámbitos, mas non queremos máis estados independentes. O que pasa é que a pregunta materialmente impide este tipo de resposta, porque, en efeito, a primeira pregunta é: desexa vostede que Cataluña sexa un Estado? E a segunda, en caso afirmativo, desexa que sexa un Estado independente, de tal maneira que non hai camiño para que un diga Estado non. Bueno, eu entendo que esta é a perspectiva libertaria axeitada, que é unha perspectiva, por certo, pouco comprendida polos demais, porque é unha perspectiva que aceita o principio de libre determinación, pero que afirma que ese principio non é saudável, que contribúa a crear novos estados, mas que non renuncia a discutir o estado actualmente existente. En calquera caso, lees as páxinas, me tirei do bo grao que no mundo libertario isto é materia de confrontacións, non? Porque hai moita xente que ten unha actitude tan hostil ao que entende que significan os nacionalismos, que iso se traduce nunha negación palmaria do propio principio de autodeterminación que paradoxalmente conduce a defender os estados previamente existentes. E obviamente non pode ser esta a percepción libertaria. Lupe. Bueno, eu de verdade que non quería preguntar por Podemos, pero foi a túa crítica, que baixo a miña valoración é demasiado dura con o que significa Podemos, as túas palabras o que fai, o que motiva a miña intervención, que eu non pensaba falar, de verdade. Entón, por un lado, decir unha cousa que xa eu teño comentado aquí as compañeras e compañeros libertarios de Ferrolterra. É certo que as ideas libertarias son as que están ganando,
as que están ganando posición, as que están sendo capaces de filtrarse a través de todas as organizacións e movimentos sociais. É certo que, como ben te decías antes, estamos asistindo cada vez a unha floración máis importante de prácticas libertarias a nivel social. É certo que todo o que é o discurso do decrecemento, o discurso de todas as crisis que se suman para propiciar un colapso, a necesidade de loitar contra ese colapso, de previlo, de organizarnos, de autoxestionar a salida dese colapso para que non nos colla e nos caiga na cabeza, como dices ti, en riba da nosa, se derrumbe todo. É certo que ese discurso é bo, é exacto, é correcto e ao mellor é a única saída. Pero tamén tendes que entender, e eu ao mellor o entendo porque profesionalmente é así, que non todos os grupos sociais e non todas as persoas vivimos nin os mesmos procesos nin os mesmos ritmos. Entón, como tamén o valoro ben profesionalmente, eses procesos de aprendizaxe e de maduración que se dan tamén nos grupos sociais necesitan da experimentación. E de alguna maneira eu saúdo como moi positivo o proceso de Podemos, porque tamén é un proceso en si mesmo positivo de reflexión e de mensaxe político que chegou a moita xente e que non coñece, efectivamente, a mellor por sorte, as personalidades que son máis as cabezas visibles, pero si engancha institucional e de funcionamento das institucións que por lo menos se está cuestionando algo e a xente se está sumando a iso. Aí está o traballo do proxecto libertario para facer que ese proceso dé un paso máis adiante e se vexa a outra realidade. Eu aí o entendo, pero eu creo que a túa crítica nos deixa como un estado emocional de desasosiego, de desesperanza, que creo que non é así. Eu vexo moitas cousas positivas e non son Podemos, sino nos últimos procesos que se están dando. Estamos coas marchas da dignidade, por exemplo. Está todo o que foi o movimento de estos desafiuzamentos, mesmo a figura de Ada Colau, que tamén é unha líder, pero que eu creo que foi moi positivo a súa aparición nos medios de comunicación para que a xente tomara conciencia. E eu me quedo como positivo de todos eses procesos. Ao mellor é que, como falábamos fora, ti eres máis pesimista ou son máis optimista. Ao mellor eu necesito dese optimismo para poder seguir caminhando, non? De todas as maneiras, sí que é certo que o teu un discurso razonado e saco o sombreiro porque estades no certo, vamos, como vides demostrando, non? Pero hai que saber tamén entender como son as sinerxias dentro dos grupos sociais. Entendo o que dis, Lupe, mas non concordo. A ver, por qué? En primeiro lugar, non é moi saludável que existan ámbitos importantísimos nos que esa filtración das ideas libertarias das que fales non chegue en modo ningún. Un non pode pasar por alto os procedementos de resolución interna dos problemas en Podemos que carretan o establecemento dun procedimento de listas pechadas desde unha dirección claramente configurada e incuestionable. Iso non é tolerable. E se a militancia de Podemos tolera iso, creo que se está a retratar. Poderá dicernos o que queira no que atinxe a contestación do réxime e da casta, mas estará reproducindo cotidianamente as regras de xogo que inspiran o réxime e a casta. Neste caso, o meu argumento é tranquilo. Estou esperando unha revolta na militancia de Podemos. Ti sabes que se verificou hai unha semana unha asamblea en Madrid que mal que ben se situaba neste camiño. A maioría dos representantes dos círculos Podemos dixeron que era isto, de que unha dirección que non foi elixida designase unha lista e ofrecese un lapso de tempo de 6 días para designar listas alternativas. Segundo, o meu pesimismo en relación con Podemos nace dunha experiencia histórica que garda relación con un elemento central no discurso mediático de Podemos. É a mención do ano 1982. Por trás está a suxerencia de que debe producirse unha segunda transición, que foi obxecto dun naufraxio polas políticas de Felipe González. Bom, desde os movementos sociais críticos
esta é unha opinión moi extendida. Podemos é un risco moi grave. Imaginemos que todo de Podemos sigue subindo. É moito imaginar. Pensar que o Partido Popular e o Partido Socialista non van mover peza de unha enorme ingenuidade, mas imaginémoslo. Que aconteceu en 1982? Ben o sabes. O Partido Socialista, desde o goberno, acabou co sindicalismo resistente que representaban daquela Comisións Obreiras e a UGT, Marcelino Camacho e Nicolás Redondo, que non é a miseria de hoxe, por moitas distancias que eu teña con respecto a eles, e terminou co movimento veciñal, que tiña unha fortaleza notabilísima. Podemos correr un grave risco de terminar co 15M. De que moita xente que estaba no 15M e que desenvolvía unha actividade horizontal de creación de espacios autónomos se vexa engaiolada por un proxecto como o de Podemos que é completamente diferente. Terceiro e derradeiro. Mencionei hai un momento o 15M. A miña pregunta é: por que estas xentes que están nos círculos Podemos non estaban a traballar estes meses no 15M? Que era o que non ofrecía o 15M que ofrece Podemos. Aquí hai un problema moi grave. A miña tese é que a maioría dos simpatizantes de Podemos estiveran no 15M nas dúas primeiras semanas en maio de 2011. E marcharan por qué? Nuns casos porque o 15M lle resultou un proxecto radical demais. En outros casos porque no 15M había que traballar. Había que currar. E xa repetín antes que aquí hai moito activista de Facebook. Ollo, se ti me dis que é preferible resgatar para algún tipo de tarefa de contestación a eses activistas, dareiche razón. Claro que é interesante, mas preocúpame moito cales son os efeitos colaterais dun proxecto desa natureza. En calquera caso, o meu pesimismo nace de que non vexo na cúpula de Podemos ninguna conciencia no que atinxe estes problemas. Digamos, hai unha falta dramática de sintonía entre esa cúpula e os que seguimos traballando na esquerda social, que pensamos que temos que teimar en manter os nosos proxectos de sempre, mas non por dogmatismos ideolóxicos, sino porque non temos outra cousa. Non podemos hoxe resolver, non ten a razón, porque non. Mas creo que o problema de fondo non é de optimismos nin de pesimismos. É unha cuestión de identificación empírica de actitudes. Xa dixen antes que a mí me gustaría moito equivocarme sobre Podemos, mas se me equivoco será porque a base de Podemos se revolve e decide remover eso nun sentido diferente, o que leva a un señor que afirma que o proxecto maior consiste en obrigar a Zara a pagar impostos aquí. Bueno, pues, isto pode defenderlo o propio Partido Socialista. O PP, bueno, pues sí. Vamos a ver, son a menos 3 minutos, queda unha palabra de perdida. Sobre Podemos? No. Moitas gracias. Crise demográfica. Que é a final a crise demográfica? Temos pouca xente ou temos xente demasiada? No planeta, falando de unha perspectiva mundial, non? Imagina que o decrecimento, a perspectiva do decrecimento sexa diminuir xente, temos xente demasiada. Bom, se podes... Vamos ver. Un dos lemas principais do decrecemento enunciei antes, di: se vivimos nun planeta con recursos limitados, non ten sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. É o grego agora. E isto en todas as ordes imagináveis, tamén o da demografía. O discurso dominante neste caso afirma que os problemas demográficos están en vías de resolución. Por qué? Porque os estudos conclúen que o ritmo de crecemento da populación planetaria vai recuando de tal maneira que esa populación se estabilizará alrededor de 10.000 millóns, 11.000 millóns de seres humanos nos anos 2050 ou 2060. Non é un argumento moi tranquilizador. Se hoxe temos problemas graves con 7.000 millóns de habitantes na Terra, que problemas non teremos dentro de 30, 40 ou 50 anos con 3.000 millóns ou 4.000 millóns de habitantes máis? De calquera xeito, o problema non é estricta nin principalmente demográfico.
É un problema relativo ao modelo político, económico, ecolóxico e social que defendamos. A grande pregunta que se fai en relación con isto é: cantos seres humanos pode manter o planeta Terra? A resposta dirá: depende. Depende de que modelo de ser humano teñamos na cabeza. Se estamos a pensar nos niveis de consumo enerxético dun labrego de Burkina Faso ou de Níger, a Terra pode alimentar a 23.000 millóns de seres humanos. Se estamos a pensar nos niveis de consumo dun madrileño ou dun barcelonés que viaxa unha vez ao ano a Cancún e a outras illas Seychelles, a Terra non dá para manter a 1.000 millóns de seres humanos. Claro, ao final, a proposta do decrecemento adoita ser. Non hai sobre isto un acordo universal nas diferentes escolas do decrecemento que temos que asumir o desenvolvemento de estrategias de control da natalidade. No bo entendido de que esas estrategias nada teñen que ver co que antes chamei ecofascismo ou darwinismo social militarizado. Alguén unha observación máis importantísima. Alguén podería discutir o bo sentido da pregunta que me autoformulei, esa de cantos seres humanos pode manter o planeta Terra? Por que? A especie humana é unha entre moitos millóns de especies. Teremos que defender tamén os dereitos das outras especies que nos acompañan no planeta, algo que con certeza obrigará a remodelar a resposta á pregunta correspondente. Bueno, pois son as 10 pasadas.